O presidente da Deputación de Pontevedra continúa coa súa rolda de visitas institucionais aos concellos da provincia. Hoxe foi a quenda do de Meis, onde Luís López asinou coa alcaldesa un convenio para a mellora da eficiencia enerxética e a ampliación da Escola Infantil do Mosteiro. Nace da man da colaboración da Deputación de Pontevedra con Concello de Meis. Isto é un proxecto que plantexou o Concello de Meis a Deputación, que tivo unha moi boa puntuación e por elo foi beneficiario dunha subvención. O proxecto rolda o €500.000, dos que a Deputación achega o 85% e o Concello o 15% restante. A alcaldesa de Meis explica que se trata dunha reivindicación das familias e do profesorado. Implicará, ademais, a creación de máis prazas de 0 a 3 anos. É un proxecto no que nos centramos moitísimo na eficiencia enerxética, se vai a rehabilitar toda a escola infantil, vamos a crear un aula máis, co cual vamos a ampliar tamén o número de prazas e se vai, en definitiva, a reforzar todo o edificio, que, como sabedes, na planta baixa están 2 escolas unitarias e nos próximos días botará a andar tamén o comedor escolar do CRA. O aquí o que se rehabilita é a parte de arriba, que é a escola infantil, pero sí que é certo que tamén afecta a rehabilitación a toda a estrutura do edificio. Marta Giraldez apuntou que nun concello pequeno como Meis a colaboración da Deputación é fundamental. Avanzou a rexedora reunións cos deputados provinciais de distintas áreas para poñer sobre a mesa novas necesidades. Temos que pedir unhas citas cos deputados correspondentes das áreas. É verdad que o Concello sempre ten proxectos, e a moitos afectan incluso as estradas que pasan da Deputación. Teñamos falados co anterior goberno da Deputación proxectos e agora queremos saber que estou convencida que vai haber unha colaboración, porque o que se pon en riba da mesa son cousas beneficiosas para os veciños do Concello de Meis. O que nos tratamos é de seguir avanzando. E lembra Giraldez que, por exemplo, a maior parte das obras que se fan en Meis contan con fondos provinciais.